Ola a todos e a todas, hoxe imos ver como funcionan as fórmulas combinadas e as funcións aniñadas en Excel. Para realizar un cálculo utilizamos operadores, fórmulas e funcións. Os operadores son os símbolos que lle dicen a Excel que ten que facer máis, menos, por. Fórmula é a expresión complexa que Excel utiliza, vale? Ou que nos permite realizar un cálculo. Son as instruccións completas, por exemplo. Vale, se eu poño igual a E16 máis a 9, eso é unha fórmula. E nesta fórmula o operador é o máis. Entonces, unha fórmula combinada, vale, funciona xuntando un operador, unha función e unha referencia. É dicir, é unha fórmula na que hai un operador, un símbolo, unha función, suma, promedio, produto e unha referencia a unha cela. Nunha sola expresión, vale, co cal obtemos un resultado. Para eso Excel utiliza as reglas matemáticas normais. Entonces, primeiro calcularía o que está entre paréntesis, despois calcularía as potencias, despois as multiplicacións e as divisións, logo as sumas e as restas e, por último, as comparacións. Igual, menor que e maior que. Entonces, imaginademos, vale? Por exemplo, igual a esta máis esta por esta. Esta fórmula, vale? Se eu quero que me sume primeiro a 7 máis a 8, teño que poñelo entre paréntesis, vale? Porque Excel sempre fai primeiro o que está entre paréntesis. E vedes que agora obteño un resultado distinto co que estaba anterior. Vou ir para atrás. Vale? Porque aquí o que fai, se eu non poño paréntesis, multiplica a cela A8 pola A9 e logo lle suma a A7. Se eu lle poño aquí un paréntesis, primeiro me suma o que está entre paréntesis, a cela A7 máis A8 e logo a multiplica pola cela A9. E como vedes, obteño un resultado distinto. Vale, agora nos quedaría as funcións aniñadas. Que é isto dunha función aniñada? Son funcións combinadas. Entonces, dentro dunha mesma fórmula, utilizamos máis de unha función. Por exemplo, suma e promedio, é dicir, nunha mesma fórmula utilizamos suma e promedio. Podemos utilizar ata 64 funcións dentro dunha mesma fórmula. Podemos aniñar 64 funcións. Cando utilizamos isto? Cando necesitamos que Excel calcule algo primeiro e use ese resultado dentro de outra fórmula. Entonces, Excel o que fai é avalía as funcións de dentro cara a fora. É dicir, primeiro calcula a función máis interna e despois utiliza o resultado desa función interna, vale, na que está externa. E así continúa ata que se remate a fórmula. Vale? Vamos a verlo con un exemplo, vale? Aquí calcula o promedio da suma do rango entre A5 e A9. Entonces, igual a promedio vamos a ver, abro paréntesis, suma do rango de A5 a A9. Vale. Primeiro que fai é calcular a suma
do rango de A5 a A9 e despois calcular o promedio dese rango. É dicir, empeza calculando, vale? De dentro cara fora. O sea, primeiro fai a función que está aquí dentro, a suma, e logo o promedio. Para que vexades aquí. Aí, ahora sí. Vale? Entonces, sempre, vale? Vedes que ahora lle puxen un punto e unha coma. Isto por qué? Os argumentos en Excel deben estar sempre separados, vale? Por un punto e unha coma. Un argumento pode ser un número, un rango, unha función. Entonces, cada vez que eu quera separar os argumentos, teñen que estar separados por un punto e unha coma, senón me vai a dar erro a fórmula. Entonces, a diferencia entre os dous puntos é que dous puntos separa un rango e un punto e unha coma separa argumentos. Entonces, primeiro, Excel aquí calcula a suma do rango entre A59 e A9, despois o promedio con A5. Para que calcule o promedio con A5, eu teño que poñer aquí, vale, un punto e coma, porque veades que senón Excel me daba erro. Outra cosa importante é que, vale, cada función debe ter as paréntesis correctas. Si me faltara por este último paréntesis, vale, tamén me daría erro. Vedes que ten que ter sempre un paréntesis de apertura e outro de peche. Cada función, non só a fórmula, senón cada función debe ter, vale, un paréntesis de apertura e un de peche. Vale? Eso é importante. Claro, e logo despois, canta máis funcións teña dentro dunha mesma fórmula, máis longa vai a ser e máis difícil de ler vai a ser.